Zona Franca de Vigo e oito dos nove concellos do Salnés asinaron un acordo para crear un plan estratéxico que definirá o futuro da comarca. O plan estará financiado pola propia Zona Franca de Vigo e xa conta coa empresa consultora que se encargará de levalo a cabo. Comezará en setembro e estará dividido en oito fases. As tres primeiras estarán encamiñadas a coñecer as potencialidades de cada concello. Facilitar una transformación y cambio hacia otros futuros, aprovechar las sinergias y el potencial que tiene este territorio, definir las actuaciones específicas, establecer las pautas de un plan de comunicación y al mismo tiempo, en un primer paso, pues realizar ese diagnóstico. Un diagnóstico que va a ser más técnico, más científico. Nas catro seguintes fases estableceranse as accións a levar a cabo co obxectivo de potenciar o emprego e a economía en cada un dos concellos. Nos marcamos ya los objetivos y las líneas estratégicas. Vamos a definir la ambición y el propósito y los valores del proyecto, vamos a definir las líneas de actuación y los objetivos estratégicos y vamos a hacer un plan de desenvolvimiento estratégico para el Salnés, para Arosa, en concreto para cada uno de vuestros ayuntamientos. Con este plan, tanto os concellos como Zona Franca de Vigo agardan poder optar ás axudas europeas. Para iso, é fundamental que todas as partes implicadas traballen en conxunto, xa que os gobernos locais son os que máis coñecen as necesidades e potencialidades de cada municipio. Estamos en el frente conociendo las necesidades y demandas claras de vecinos, empresas y colectivos, pues es necesario tener la capacidad de reflexionar, de estudiar, de analizar y de decidir. Y eso es un poco lo que se va a llevar a cabo con este plan que la Zona Franca impulsa aquí en el Salnés, donde vamos a participar, pues, los ayuntamientos hoy aquí presentes y, además, como decía el delegado, con Sanxenxo. O plan estratéxico nace cunha duración de 4 anos. Para que funcione é necesario involucrar a todos os sectores, tanto sociais como económicos. Este proxecto non será o único que Zona Franca de Vigo realice no Salnés. O presidente anunciou que están valorando a posibilidade de investir 1 millón de euros no Copar de Meis.